Bueno, este é sobre a importancia de compartir información e a importancia de estar asociados, vale? Esta é moi icónico, o dibuixo de etioscopio, un lápiz é fácil de tronzar, pero un feixe de lápices non é tan fácil de cortar. Entón, neste gráfico explicamos un pouco os obxectivos e as actividades das APIs, no noso caso da ACPI, non? Dentro da comunidade profesional ou da comunidade así no mundo da formación, pois informar o novo libro blanco, os informes do Observatorio de Ilustración, que tamén podes baixar na web Ninja, a guía Ninja, etc. Clientes e mercados, que facemos de defender os dereitos e condicións dos ilustradores e promover as boas prácticas profesionais. Fronte á sociedade, visibilizar en forma de creando publicacións, dando difusión mediática ao sector, tendo presencia en eventos culturais, tipo viñetas, Culturgal, o Salón do Libro de Pontevedra, etc. E, fronte á administración e legislación, digamos que podemos ser un órgano para falar, para comunicarnos coas administradores, os órganos de goberno, de legislación, para reivindicar máis apoio, melloras para a profesión e melloras na formación, non? A posta en valor do sector. O sea, en definitiva, asociacións profesionais de ilustradores ofrecemos aos socios información fiscal laboral, recursos directorios, formación, talleres, en algúns casos convenios e descontos, pois, por exemplo, con tendas ou para temas de workshops, temas de formativos e asesoramento legal, que é cada vez máis importante. Bueno, quero mandarvos, xa vos roubamos moito tempo, hai moita máis chicha aquí dentro desta publicación, pero quero mandarvos unha mensaxe de forza, de ánimo, de ilusión, porque esta é unha profesión moi bonita, que está en expansión gracias a internet, as novas tecnoloxías. Realmente non é unha profesión, son moitas profesións o que nos facemos, non? Podes acabar facendo debuxos animados, publicidade, humor gráfico, unha morea de cousas, e nunca tantas como hoxe. Sí que é certo que cada vez hai máis alumnos que saídes ben formados e teóricamente moita xente pode pensar que iso é competencia, pero realmente, como vos acaba de explicar Alberto Guitián, temos a sorte de vivir nun colectivo que a día de hoxe estamos unidos, traballamos xuntos, temos canles de comunicación, é algo que tedes que aproveitar. Ilusionadevos coa vosa profesión, dadeslle caño ao asunto, porque tedes un mundo por diante que é unha pasada, tíos e tías. Vale? Ánimo con todo e aí estamos. Bueno, se alguén quere facer algunha pregunta ou se non piramos a comer, algunha pregunta, algunha cuestión que queirades comentar? Fala un poquinho máis alto, porfa. Para que traballo? Para que encargo? É que, claro... Que condicións ten o traballo? Que características ten? É complexo. A verdade é que, claro, entendemos que é a cousa que máis rompe a cabeza, porque tamén non a rompe a nós, non? Pero... Aí hai que ter todos os datos. Nos non te podemos dar unha... Bueno, porque ademais encima nos arrean. O sea, estes señores da Comité de Competencia. Pero sí hai sí que hai, digamos, documentos ou táboas de precios orientativas para que te fagas unha idea. Vale. Aí o mellor é poñervos en contacto coa Asociación de Ilustradores directamente, aínda que non sexades socios ou socias. A cota que temos é moi pequeniña, de feito hai unha cota reducida para estudiantes e tal, pero sempre vamos a responder abertamente a calquera que teña, quero dicir, este tipo de cuestións, mandas a consulta. Só podemos decir unha cousa. Podemos botar unha man. Buscan os links da guía Ninja. Claro, algo hai por aí.
Claro, son, bueno, que conste que son cousas obsoletas, un pouco, bueno, pero sirven de referencia. Sí, tamén é non? certo que as Daianos. táboas, a ver, o libro blanco, curiosamente, é para que vexades que non é unha coña isto de que non nos deixan divulgar tarifas. A primeira edición, esta é a segunda edición, a primeira edición traía unhas táboas de precios. Pero logo saltou este tema da Comisión de Competencia e desapareceron daqui. Tuveronas que quitar, pero rolan por internet. Eran unhas táboas de precios feitas a través dunhas enquisas que fixemos aí anos a profesionais de toda España, preguntándolle a media que cobraban pois por un cartel para tirada local. Sí. Entón recollimos unha morea de datos e sacamos unhas medias que eran moi razoables. Eran prezos do ano 2003, máis ou menos, pero bueno, que polo tema da crise non aí se quedaron, en algúns casos, en algúns sectores baixaron. O que pasa que a táboa aquela estaba guai, estaba ben plantexada porque traía un precio medio, non, que un promedio calcularon dos profesionais que lles preguntaron, e logo un prezo mínimo do cal non deberías baixar, non? Entón, bueno, é o que che podemos decir. En internet están, busca en Google Images. Seguiredes tendo moitas dúbidas, pero sabedes, por lo menos a partir de hoxe, sabedes que existen canles a través da asociación e dos profesionais que levamos máis tempo dispostos a axudar, porque o que nos interesa é estar unidos, traballar en conxunto pola mellora para todos. Cando ti estás pelexando con un cliente, un prezo, un contrato, realmente estás traballando polos teus compañeiros tamén, non? Esa é unha das mensaxes máis claras que queríamos deixar tamén hoxe aquí. Sí, bueno, e logo que tamén nos plantexamos esta guía ninja, digamos, é un punto de información moi fácil de acceder. A información moi inmediata, moi accesible, podes acceder pois desde calquera dispositivo, entrar na web, baixarvos o PDF ou levar aquí un pouco a grapiña, non? A cartilla, como le chamo eu, a cartilla ninja, pero tamén dadevos conta... Perdona, esta xente que escapa poden levar unha guía, Mira, leva unha guía se queres, vale, moi ben. Fixeche os deberes. De sobredosis non as morrer tampouco, Bueno, pois eso, que na guía tamén hai moita información, o sea, recollemos a información esencial de todo este tipo de temas, pero tamén cos links non damos acceso a información máis completa e máis pormenorizada. Por eso tamén vos convidamos a que miredes a guía, que a leades e que lle botedes un ollo os enlaces e tamén que miredes a sección de recursos, vale? Porque puxemos, por exemplo, hai modelos de contratos, modelos de facturas, unhas guías para clientes, incluso hai documentos interesantes para os clientes, hai informes, o libro blanco, bueno, en fin, toda a información esencial que creemos que necesitades para metervos nesta profesión fantástica, pois aí está, é o que intentamos facer. Non sei se hai algunha pregunta máis. Hola. ¿Tiene el comprador también derecho a negarse a poder dejártelo o tú tienes totalmente derecho a poder utilizarlo en exposiciones o en expedientes? Home, que en ningún caso pode facer é pedirche cartos polo uso, porque tires o autor. Teóricamente non suele haber problemas con este. Non coñezo ningún caso, sabes? Coñezo bastantes casos de xente que solicitou a compradores e autores, sabes, de diferentes perfis, non? E tal, que solicitaron a compradores os orixinais para exposicións e o único que si te podes atopar é que ás veces extravíen porque un comprador está morto e cousas deste tipo. Sabes? Porque a veces estas cousas pasan. Pero polo xeral, se os tes localizados non suele haber problema, Si que o que suele pasar é que te teñas que encargar ti dos portes de ida, do seguro de ida a volta ou o comisario da exposición, no seu caso, non? Se unha exposición que teña un orzamento, se unha exposición personal que vas a montar ti nunha galería, pero a montas ti, non hai un comisario de mostra, aí polo xeral terás que encargarte ti de cubrir os gastos de ida e volta, transporte, mensaxería, pero non suele haber problema, Non suele haber problema con estos casos. Hai outra pregunta aí. Vi que está lo que es en el libro se contempla solo uno de los caminos, que es la empresa, que básicamente pide trabajos acabados y pues se queda todo su día. Hay varias modalidades que de hecho son totalmente al revés. Tú das el proyecto,
o sea, das una idea de proyecto, es como que Kickstarter o Patreon o tal, y claro, sería otra vía. Entra también dentro del crowdsourcing y quería saber qué opináis sobre ello, en fin. Pero ¿cómo funciona esa...? O sea, tú tienes que hacer propuestas o mandar tu concepto o tu idea o... Tienes un proyecto y decides, vale, si os gusta, me pagáis tanto. En función de lo que me pagáis, tenéis, pues os doy el libro solo, si es un libro, el libro solo, si me pagáis más. Pero algo tipo Patreon, ¿quieres decir? Sí, claro, exacto. Bueno, pero Patreon no es... Yo no lo veo tanto como una fórmula de spec, sino más bien como un sistema de suscripción, ¿no? Sí, pues claro, crowdsourcing... No lo controlamos mucho, no lo de, porque es una cosa que salió relativamente hace poco. Crowdsourcing es todo lo referido a las masas, que después financies o robes ideas, o sea, no es lo mismo, no es la misma carga. Entonces, claro, yo en el libro, claro, es que aquí dentro entra Patreon, y Patreon, que yo sepa, no está explotando gente. Es más, mucha gente cobra lo que merece. Claro, es que Patreon es un sistema de, le llaman micromecenazgo, ¿no? Claro, porque eso está casi máis cerca de crowdfunding que de crowdsourcing. Claro, quero decir, estamos máis cerca de dunha metodoloxía de buscar financiamento, de que os proxectos se salen estén pagados e tal. Está máis cerca deso, non? Son palabras fáciles de confundir. Crowdsourcing es esto de lo que vamos a hablar. O crowdfunding, Berkami, etc. É unha metodoloxía totalmente, eu proveina, e foime moi ben con proxecto de crowdfunding e tal, totalmente recomendable, sobre todo nestes tempos nos que tamén todos os ilustradores temos que ser un pouco autoempregados, non? Buscamos un pouco autoemprego, porque hoxe en día o que sí que está triunfando moito, entre moita xente que está saindo, é xenerar proxectos propios e mover ti os cartos a financiación. Cando antes, por exemplo, falábamos de traballar gratis para ti mesmo, sí, pero sempre pensando, cando traballas gratis para ti mesmo nun proxecto, que eso vai a ter tamén unha viabilidade económica que podas logo tal. E para eso o crowdfunding funciona de maravilla. Creas un proxecto e o testeas en crowdfunding, que sale, ben, que non sale, bueno, era o teu proxecto, non? Tampouco está pasando nada. Estás probando a ver se te sale, eres ti o que pode salir reforzado se o proxecto sale, se non tes un test para saber se a nivel de público che funcionaba ou non a idea esa. Entón, eu aí o crowdfunding sí que creo que é totalmente recomendable nestes tempos, é unha forma de autofinanciar proxectos, do it yourself, un rollo así unha forma moi democrática e ao mesmo tempo moi punky, non? De sair adiante, pois para sacar un proxecto, totalmente recomendable. Sobre todo se o plantexas ben, claro. Tes moitas, se o proxecto está ben, tes moitas posibilidades de éxito. Sí, bueno, hai que plantexalo ben como todo precisa unha estrategia. En realidad, hoxe en día, sobre todo os freelance, é recomendable moita estrategia, mover moito o traballo, facer unha boa promoción, a promoción do traballo de un cada vez é máis importante, etcétera, non? Máis cousas. Cada vez hai aumenta o número de freelance. Antes había moita xente, por exemplo, que traballaba aquí, pois que acababa traballando nunha axencia de publicidade, o sea, contratada por conta allea, pois en axencias, en estudios, ou un rollo de animación, ou nun xornal, etcétera. Os grandes negocios, digamos, os grandes campos da medios de comunicación tradicionais e os grandes campos, digamos, áreas de ilustración, o libro de texto, a prensa, as revistas, están... Eso que quere decir eso? Que hai que buscar novos territorios, novos sitios, novos chances, tedes que coller a lanza e buscar o voso nicho ou mover o voso traballo, non? Digamos, hacia outros mercados, o sea, mercados exteriores ou hacia outros mercados no sentido de outros produtos, outras líneas de traballo, outras áreas. É moi importante, o sea, o ilustrador freelance actualmente, no futuro inmediato a medio, vai ser unha persoa pois que vai levar a lanza continuamente. Tens que ter iniciativa, nunca tantas oportunidades houve, eso é certo. E ter habilidades de negociación, de promoción,
de marketing, o sea, tes que ter unha formación, unha cintura, tes que saber unhas cantas chaves, non? Falando en términos Realmente o ninja. que tes que ter é creatividade para todo, non só para debuxar, tamén para cobrar unha factura, para vender un proxecto, para todo. A creatividade utilizala ao 100%, non só sobre o papel. E seres creativo inventando proxectos, non só realizándoos, inventando novas fórmulas que se poden inventar de como movelos, e utilizando as novas tecnoloxías, do que estamos falando. O mundo ao final pode quedar incluso pequeno, o estamos vendo con moitos ilustradores que están arrasando gracias ás novas tecnoloxías. Eu veño de estar no 3D Wire, que é un festival de animación e videoxogos que se vai en Segovia desde hai 7 anos, en charlas interesantísimas onde había xente que levan anos vivindo de facer unha webserie de animación por internet e viven deso cómodamente. Estamos falando de xente como Nico, de Cálico Electrónico, que levan non sei cantas series. É unha morea de xente que aí atopou un mercado impresionante. Igual que hai na animación, hai noutro tipo de quero dicir, hai outras vías e outro tipo de cosas que se poden explotar por aí. O sea, que moito ánimo e sede creativo, sobre todo. Bueno, creo que xa chegamos, non traían unhas empanadas ou algo, porque eu estou... Gracias a todos pola paciencia. Bueno, unha última consulta. Last question. The last question. Non é unha cuestión, é simplemente algunha aportación que creo que non vos enfocaste moito neso. Unha cosa é ter dereitos, outra defendelos. A hora de que cando localizades algo que vos plaxaron ou que pasa algo así, non é nada fácil chegar a demostrar todas estas cousas. Primeiro, o que falaban de adquirir información pode ser moi complexo, porque tú localizas algo en Francia, non digamos en Singapur. Tes que facer un estudio de alguna maneira, claro, se son as camisetas en unha tienda ali, ou vas ali, ou telo moi difícil. Despois, aspectos legais, abogados son carísimos. Non sabes se vai coincidir a legislación de ese país co teu. Non sabes se te van condenar a costas ou non. O sea, hai que ter certa cabeza antes de iniciar un procedimento deste tipo para saber o que te expós. Porque o problema pode se volver en contra túa. Igual, a compensación que non sabes nin cal vai ser, é moi inferior ao gasto que te podes poñer a certas cousas. Hai casos e casos, indudablemente. Obviamente, depende un pouco da difusión ou deses aspectos que falaban eles, de contra quen te enfrentes, se vai ter unha tirada moi grande, se é unha cosa pequena, que paga a pena de existir, porque eu sei que incluso se non existen artigos estrictamente iguales no asunto da protección dos dereitos, o propio consulado xa non che admite o recurso, por cual, especialmente fora do ámbito nacional, é complexo defender o dereito. Entón, é un pouco pararse tamén a ver onde vas a chegar, se che van a compensar un modo diferente. Sí, pero por eso decíamos que a importancia de asesorarse, de coller, mira, a min pasoume isto, falar pois co xente moi experimentada ou asociación de ilustradores ou xente xa do mundo da abogacía ou do dereito de autor para que evalúe a cousa, porque normalmente o abogado que che vai a recomendar que non te metas. Son eles os que che van dicir, mira, non che sale a conta meterte en isto, porque tal, ou as costas tal, ou podemos sacar tanto, pero vas gañar por aquí, pero vas perder máis por alá, etc. Claro, o asesoramento é fundamental. Pero hai que iniciar sempre esa vía porque nunca sabes cando sí e cando non. Entón, eso hai que intentalo sempre, non? Eu estive en algún caso, pasoume algunha vez, que me plaxaron unha imaxe que realmente, ademais, a imaxe saliu na prensa, nun periódico, bueno, unos cantos xornais, era unha bruxa na escoba, lle deron a volta, a bruxa levaba un gato detrás, voltaron a imaxe, meteron o gato diante e tal, pero a empresa coa que nos metíamos era unha empresa coa que ao final iba a haber que meter cartos en abogado e tal, e a mí nese caso non me compensou meterme. Xa a propia abogada me dixo que non deixa estar, porque tal, era unha campaña moi puntual, entón, claro, eso hai que velo e tal, sempre, non? Claro. Pero, bueno, é viable en moitos casos e que el ten un caso de éxito. Eu teño un que non foi exitoso, pero hai casos de éxito. Hai unha ilustradora, María Luisa Torcida, que se meteu nun fregado increíble, gastou moitos cartos en abogados hai anos, porque meteuse polo tema de... Nos libros de texto moitas veces as ilustracións están feitas por moitos ilustradores e ilustradoras. Entón, non se considera que ese 10% de dereitos que falábamos antes do sector editorial se reparte. Non hai un reparto de dereitos. O que chaman obra colectiva. Obra colectiva, que chaman. Esta empeñouse en que cunha editorial, un grupo moi forte internacional, con sede en España, empeñouse en denuncialos porque ela quería a súa parte de dereitos nun destes libros, onde creo que eran solamente 3 autores, 3 ilustradores, non eran moitos. Ela decía, se van 30.000 libros vendidos,
en varios países, como que non vos dá para repartir o 10% entre 3? Ainda que foran 50 autores, porque hai moitos libros que han moitos autores, non? Eran como 3 autores. Entón, el emperrouse en intentar loitar por eso e meteuse nun fregao onde gastou moitos cartos. Ao final non sei como se solucionou o asunto, porque estivo varios anos, pero chegou a ter incluso unha crise ela personal, de estrés, de tal, por todo este asunto, non? Porque a veces te estás metendo en guerras moi complicadas. Pero bueno, aí vai coa persona, non? Ata onde queres loitar, ata onde queres chegar. Ao final non deixa de ser un exemplo máis de que hai xente que, bueno, pois que se implica e que vai a tope co asunto ata onde faga falta e custe o que custe, non? Bueno, algún comentario máis ou damos... Bueno, pois para pechar, bueno, aparte de darvos as gracias a todos pola vosa paciencia, tedes aí exemplares da Guía Ninja nesta caixa para levar e queremos convidarvos ao próximo encontro galego de ilustración que faremos en Santiago no Centro Galego de Arte Contemporánea, que imos contar con 2 invitados de excepción, o madrileño Maroto, Bambino Monkey, que traballa en animación, especialista en deseño de personaxes, e Xosé Vizoso, que traballou moitos anos en Sargadelos e foi a mao dereita de Isaac Díaz Pardo, o sea, un crack do deseño e da ilustración. O sábado, o último sábado deste mes, no auditorio do CEGAC pola mañá. Pronto, bueno, xa vos informaremos de horarios etc. en ACPI. Moitas gracias a todos. E a ser moi ninjas.